Punto cuarto, proposta de acordo que formula o Grupo Municipal do Partido Popular en relación á realización de certas actuacións co fin de mellorar o entorno histórico, principalmente a Ponte Maceira e o seu entorno e o entorno do Pazo do Cotón. Señor Alcalde, por seu permiso vai a ler as mocións a miña compañera Cheche. Todos? Sí. Don Rubén Suárez Carballo, en calidade de vocero, bueno, xa non vos lexo encabezado. Exposición de motivos. Tendo en conta a recente distinción recibida polo entorno da Ponte Maceira, reiteramos a nosa petición que ven xa solicitada polos veciños no tempo e que xa foi aprobada no 2017 de que se proceda á construción de rede de sumidoiros e de soterramento da línea eléctrica na zona. Asimismo, con fin de preservar e ornamentar o entorno histórico do noso concello, referido principalmente a Ponte Maceira e o entorno do Pazo do Cotón, creemos convinte a instalación de illas de madeira que oculten os contenedores do lixo que afean tanto o conxunto monumental e a fermosa paisaxe de ditos entornos. Por todo o exposto anteriormente, este grupo municipal propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, o compromiso do equipo de goberno de que antes de que remate esta legislatura, tanto a rede de sumidoiro como o soterramento das liñas eléctricas xa solicitadas no 2017 sexa unha realidade. Segundo, a colocación de illas de madeira que oculten os contenedores de lixo no entorno histórico do noso concello, Ponte Maceira máis o entorno do Pazo do Cotón. Bueno, por a nosa parte, vamos votar evidentemente a favor. Primeiro, aclarar no primeiro punto que dentro do equipo de goberno xa mantivemos alguna reunión con tanto a Casa de Veciños como os veciños ali para tratar o tema do saneamento, a súa vez, o soterramento na zona de arriba, na zona de baixo están soterradas as líneas. E no punto segundo, evidentemente, bueno, é unha das cousas que están pendentes de colocar, pero que están ahora mesmo no almacén, o tema da illa de madeira, non é de madeira, que é dun produto deste reciclado de imitación madeira, que é un pouco como estamos preparando ali aquele entorno todo da Ponte Maceira. Pero, bueno, por a nosa parte, evidentemente, vamos a votar a favor. Parece ben que teña esa iniciativa, ainda que recordarle que, bueno, xa non é a primeira vez, e non como concelleiro que eu comentei na emisora municipal, e, bueno, a través da unha antigo que saiu empresa, donde recalcaba a importancia de cuidar muitísimo esos detalles. Son un mimo a todos estos entornos turísticos que temos en monumentais. Eu estendo a que non se quede solamente con Ponte Maceira e o entorno do Pazo do Cotón, e referímonos, por exemplo, as aldeas por onde pasa o camiño de Fisterra, e que a partir desas aldeas se estenda xa ao que son todas as parroquias. Iso é algo, por exemplo, que se está vendo desde fai moito tempo en comunidades veciñas como Asturias, Cantabria ou León. Bueno, Cantabria quedas un pouco máis alá, pero quizáis non temos que irnos tan longe cando, se penso no veciño concello da Baña, donde xa fai tempo que teñen esas illas de madeira. Se un produto reciclado, acorde que fai tempo o entorno, colocaron o ano pasado. Bueno, para ustedes seguro que se movió ao revés e ya fai moito tempo. No, bueno, o ano pasado, evidentemente. Nós somos o equipo de goberno, como dixen máis veces, e nós somos os que temos que traballar e mirar por esos detalles todos, evidentemente. Me parece moi ben. Pois, incluso, lle pediría, ainda que non está incluída na moción, que pensasen, por exemplo, xa que teñen tantas cousas que logo nos enteramos na cabeza que, bueno, que van a facer, pero por se acaso, algo que levábamos no programa electoral que tamén comentábamos, que era a instalación de paneis informativos. Ademais, a día de hoxe, bueno, pois as tecnoloxías actuais nos permiten non solamente facer unha transcripción escrita sobre un panel, non que só se indique que monumento se está vendo, eso vai a ser moi evidente, non? Pero sí que narre moi brevemente, de unha maneira somera, pois a historia que conleva cada sitio que se este visitando, se xa o Pazo do Cotón, se xa o Pazo da Mariña, ou se xa o entorno de Ponte Maceira. Sería algo, creo que acompañaría moi ben as medidas que pretendemos que se adopten en esa zona, e, bueno, pois que tiraran máis de algún historiador local, que seguramente estaría encantado de colaborar. Perfecto. Pasamos a votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade.